Opa, xentiña da boa. O mandamos hoxe, Ben, arriba todos, non? Mirade, hoxe receita cargadiña, cargada desta de proteína, da que dá forza. Non vai poder con nos o bichiño este que anda pululando por aí. E para iso, a medicina que podemos facer nas nosas casas as temos aquí, na nosa neveira, nas nosas cociñas. E bueno, hoxe unha pa de año, e que imos a facer con esta pa de año? Mirade, presumo moitas veces, con 4 ingredientes facemos un prato e hoxe, mirade vai o que temos aquí, vai a despría, que parece unha feira isto. Bueno, parece, simplemente parece, pero non é, asusta, hai moita cacharrada, pero non é pa tanto. Mirade, unha pa de año, imos adobala con un pouquiño de pemento. O pemento pode ser picante ou pode ser doce, eso según o estipula a familia, sabedes? Que hai aboas e que hai nenos, tirade polo doce. Que sodes aí, que vos mola a marcha, tirade polo picante. Un clavo, un par de clavos do olor. Un pouquiño de comiño. Isto é canela. Isto é pementa branca. Media reladura de limón e medio zume de limón. Aquí teño xenxibre, 2 dentes de allo, un pouquiño de cúrcuma e perixel. De acordo, con isto vamos a facer a especia. Ten un porqué. E despois, ao final da receta, explícose porqué. Porque esta receita, unha vez que queramos emplatala, podemos facer dúas vertientes. Moi interesantes e moi chulas. Moi de mesa e moi de carallada, non? Ao final. Con iso imos a mollar un mollo que imos a facer con un cogombro, neste caso con medio ou un cuarto vaime chegar, un pouquiño de menta, un dentiño de allo que teño por aquí, tamén o zume do outro medio limón, e como imos a facer a pa cunhas patacas, imos a sala, imos a faceles con unhas patacas, 3 cebolas que teña aí e máis unha cenoria. E isto explico noutro momento, isto é para unha ensalada. Leituga, cebola, tomate e aquí un pouco de queixo. Digo o queixo, é un queixo feta, non? Algún xa dirá, ui, o queixo feta. Xa sei por onde vas. Sobre todo os das caralladas, van a dicir, xa sei por onde vas. Fáltanos un ingrediente principal para facer o mollo. Ese mollo que ademais é importantísimo, que é un bo iogur. E que nos consigue un bo iogur? Rafa Durán, o inigualable, o insuperable, o mellor do mundo mundial. Miramos por outro lado e xa sale. Queredes velo? Rafa, onde andas, amigo? Groña que groña, mas permamás. Tora de... que non me entendes. Home, que non sei que... É que, claro, falo tantos idiomas que xa non me aclaro. Como falamos de yogur, a mí vaiseme a cabeza o grego. Pero como non imos a Grecia, viñemos onde fan un dos mellores yogures de Galicia, estamos en Lalín. Aquí con Álex, o responsable de Calecoi. Que tal, Álex? Pois moi ben. Alucinaches co meu dominio do grego, non? A verdade é que sí, pero o yogur a súa base tamén está en Grecia. En Grecia, pero o mellor leite está en Galicia, así que nos viñemos aquí a Lalín. Móstrasnos entón como faz os yogures? Claro, pero bueno, primeiro temos que poñer a roupa de traballo. A roupa de traballo? Claro. Bueno, vale. Hai que facer faena. Témola aí entón. Imos logo, o que faga falta, 1, 2, 3, My baby don't mess around because she loves me so, and this I know for sure. Thank God for mom and dad for sticking together, cause we don't know how. Pois xa estamos na zona de envasado, perfectamente atrezados, grazas, encántame o traxe, Alex? Esta é a nosa indumentaria de Oficial. traballo. Como ten que ser, onde hai alimentos hai que cuidarse. Chega o leite aquí a vosa obrador, non? Eso é. Entón, o leite sei que son vacas vosas, non? De explotación propia. Efectivamente, a gandeiría é propia, entón, pois, chega ese leite,
E para poder facer yogur o que necesitamos é pasteurizar ese leite para posteriormente... Que iso é como fervelo, non? A lume lento, de alguna maneira. Efectivamente, é un pouco a menor temperatura, de forma que conservamos moitas partes das bacterias que ten o leite, non? Que son beneficiosas logo para nós. Ese leite, ao pasteurizalo, vai a un fermentador, que é onde engadimos os fermentos, e pois temos que agardar unhas 6-7 horas a que sexa yogur. Iso incluso se fai na casa tamén ás veces, non? Quen queira facer yogures. Efectivamente. Aquí máis profesional e con máis corazón, porque leva moitos anos. Sí, a ver, a nosa receita é a receita de sempre. O yogur é leite e fermentos, nada máis. Unha leite de calidade e os fermentos para poder ter yogur e listo. Por que son tan bons estes yogures que facedes vos, Calecoi? Bueno, a ver, é unha receta tradicional, é un yogur sen engadidos de nata, nen leite en pó, non concentramos o leite, nen facemos ningunha alteración física, non? Natural ou facedes de sabores tamén? Pois, a ver, a base é o natural, evidentemente, creemos que todo o mundo debemos tender ao natural, pero tamén facemos con froita, sempre utilizamos froita natural. Tamén, sí? Sí, cada vez escapamos máis dos azúcares, porque, bueno, pois temos que facer produtos o máis saudables posibles. E, bueno, pois, a maioría dos nosos clientes, unha gran maioría, pois, tende polo yogur natural, el prepara o ca súa froita ou cos seus froitos secos ou como el máis lle apetezca, pero, bueno, tamén damos esa oportunidade de poder preparalo pois, con unha froita, como che digo, natural, unha froita de tempada, intentamos que sexa sempre galega. Moi ben, pois eu creo que a Xoan que lle valerá este yogur, porque, como digo, un dos mellores, apartando a Grecia do medio, aquí en Galicia, e se vos parece, e se che parece a ti, eu vou merendar. Bueno, pois é boa hora para eso. É boa hora. Ala, disfruta, Xoanqui. Hasta logo. Pai. Como un neno. Vai merendar. Este aproveita. Eu coñezo a Alex. Fai anos, ela mellor non se lembra, pero estaba, porque xa fai a mellor, non sei, faz... Porque eu dixo, a mellor son 3 anos e pasaron 5 ou 7, non sei, últimamente que me pasa con isto de vas avanzando e os anos cada vez son máis curtos, non? Coñezo, me presentou José Manuel García na feira de Lalín, gran tipo, e provei os yogures, non só provei, sino que están presentes na miña vida, e si é certo. E aquí temos o yogur, así que imos a facer unha salsa de yogur. Por que? Porque queda tan ben esa salsa de yogur con menta, con gombro, con limón. Pensade que imos a facer unha pá con cantidad de especias. Vai quedar un sabor forte, un sabor potente, moi agradable, pero cando facemos algo así que ten tanta potencia no empadal, non? Pois tamén é moi interesante meterlle frescor. É como cando acompañamos unha ensalada, non? Unha ensalada, pois acompañamos tamén, cando é unha cousa, facemos un churrasco, non sabe, con a súa salsa de allo, pois, ois, de vez en cando meterlle un anaco de leituga ou un tomatiño fresco, pois ven moi ben, non? Pois por iso é a combinación perfecta. Bueno, comezamos a traballar, non? Porque tanto falar xa... Imos alá, mirade, aquí teño unha fonte apta para o forno. Un cunco apto para o lixo. Un cunco, un prato que queirades. Sempre vos aviso, nunca fagades en riba do lixo, nunca traballedes con alimentos frescos por riba do lixo. E imos a comezar con isto. Aí está, ven para acá. Aí. Retiramos isto. Para a pía. Especias, vou acercalas. E así teño toda a man. A ver que non me caia nada. Vale. Aquí diante. E imos a precisar outro cunco que é onde imos a facer esta salsiña, este adobo. Aquí. Ben, bien, mirade. Unha culler e unha culleriña. Comezamos. Aceite de oliva virxe extra. Do bon, sempre, igual co viño. Na cociña estes serán igual co vinagre. Agora temos acceso, antes adaptábamos ao que había. Tampouco demasiado, non nos pasemos porque eso é moi graxo. De todos os xeitos, despois tamén a graxa vai quedar abaixo. Aquí o que nos interesa é o sabor, e que quede moi rico. E comezamos, e tan doado como isto, por eso digo, non vos asustedes, porque non é complicada. E agora mesmo
Eu creo que en todas as casas temos os especieros aí que moitas veces caducan, estamos con especies que temos aí a canela e solamente usamos para botarlle a un postre ou un tal. Que non, home, a canela tamén para as carnes vai, pero vai moi ben. Comezamos. Un pouquiño de pimenta. Un pouquiño de canela. Unha culleriña, vedes? Comiño. Para dentro. Cravos do olor. Aquí os cravos imos a facer unha cousiña, mirade. Así. Así, vou a facer aquí un oco. Vou a apartar, vou a quitar 2 cravos. Isto xa me vai a sobrar, así que vou deixalos por aquí. O coitelo, váleme. Vou nos machacar así un pouquiño, quieto. Quieto. Vedes? Así, rompelos así un pouquiño nada máis, Ben. Para dentro. Collín o coitelo, non hai mellor ferramenta que el para poder cargar. Perixel. Se non tedes cúrcuma, un pouquiño de azafrán. Ben, moi ben, vale? Xirón, a cúrcuma. Fora. Reladura de medio limón. A reladura amarela. A parte esa branca, xa sabedes, non? O que falábamos antes, o pimento ou doce, o picante, como vexades, o zume de medio limón, os 2 dentes de allo, que imos a picalos. Importante, a min gustame picadiños. Ademais aquí vou explicar outro truquiño e o porqué do outro truquiño, non? Porque con estas especias así que van en pó, se están suficientemente hidratadas, non pasa nada. Que facemos para hidratar cando metemos un anaco de carne ao forno? Meterlle auga ou viño, un pouquiño de viño. Entonces fai que ese vapor tarde moitísimo máis en queimar os alimentos. Pero en este caso non vai a levar nin viño, nin caldo, nin leite, nin ningún elemento hidratante, non? Polo tanto, o que imos a facer é cubrilo con un anaquiño de papel albal. Vou apartar isto para aquí, así. Bueno, o dente de allo é bon. Vou botar os 2. Non, vou botar un só. Si, con un só chega. Son vos. Si son máis pequenos, colledes 2. Vale, así ben picadiño. Embarcamos tamén con el para dentro, E o xenxibre tamén. Se o tedes en pó, igual que antes que as outras especias, vai en pó tamén, Se non fresco. Eu que xa vos comentei moito. A min, agora mesmo, hai tanto na miña casa e tanto allo como xenxibre. Xa forma parte da miña dieta. Aí vai, vou deixar isto por aquí. Isto, vou quitar xa daqui, así non nos molesta. Para atrás, e xa sabedes, non? Xa expliquei máis dunha vez como se pela sin estragar o xenxibre. Que rico ule. Algún día a colonia, sí, a colonia. Unha cousa como ule, outra cousa como sabe, non? E tamén todo depende do tempo de cocción que lle des. Non o comas así, porque así adoeza a boca. Acordo unha vez Elisa, a miña sobrinha, e un anaco a probar. Que me das aquí? Que foi correndo o aseo a meter a lingua debaixo da villa. Pobriña. Pero bueno, aprendeu, coñeceu o xenxibre. Iso que é, tío? Proba, xa veres que rico. A ver, fan gracias as cousiñas na casa de un e tal, non? Molan. Si, somos moi bromistas, na miña casa e os meus fillos tamén son a veces demais. Hai que frealos, porque como collan carreira. Pero, oye, que maneira de rir. E hai que rir, que estamos de chorar, mi madriña. Joder, como está a cousa, Dios mío.
Vale, isto vai me chegar, Isto para atrás. Aí vai. Anaquiños tamén. Porque canto máis pequeniños, máis xugos soltan. Ora, noto nos dedos e no coitelo unha humidade que... Bueno, que esa humidade é o que o dá o sabor. Entón, se faz... se non o metes enteiro, é sentido común. Por iso digo de que non aprendamos receitas, aprendamos formas de cociñar, por que se cociñan, por que se fai isto, por que se corta dun xeito, de outro e tal. Iso é o interesante. Aí vai, para dentro. E listo. Agora, con esta culler, que xa quitei antes, remexemos. Vale. Remexemos. E agora, se me permitides, vou lavar un pouquiño as maus. Vine para aquí. Porque non hai... Os masaxistas xa sabedes, aquí vamos a facer un masaxe. Despois de facer ese masaxe, vou adiantando as cousiñas. O ideal é que isto pase dun día para outro, ou 24 horas na neveira. E eu dou ideas. Aquí, neste recipiente, pode quedar perfectamente. Ai, fáltame sal. Fáltame un pouquiño de sal. Aí vai. Ben. Aquí. Vou deixar aquí por si tal. E agora, isto 24 horas na neveira. Eu vou facer xa, non? Pero 12 horas, 24... Eu fago algo que, cando son así, adobos, sobre todo se é carne, precisa tanto tempo, meto en bolsas de plástico. As bolsas estas de congelación son caralludas, porque ademais as pechas ben, entón sí que non tes... Porque agora, por exemplo, vai quedando os xugos, van baixando, vai baixando. O ideal é que dentro de 3 horas collamos os xugos e volvamos a facer outro masaxe. Pero nunha bolsa de plástico non te fai falta iso, porque quitas de todo o aire e vai quedar todo máis concentrado. Por lo tanto, incluso, precisamos menos tempo. A idea queda aí, vale? A idea queda aí. Moi ben. E agora... Vou lavar outra vez as más. Non? Xa o temos. Listo. E mira, se vos parece, imos a dar a volta por aí e prendemos o forno, que non me avisaches ao principio. E ora hai o trapo. Ando con el colgando sempre por aquí. E ora desaparece, ven para cá, anda, aí non faz nada no queixón. Eu preciso o trapo aquí, va, eu son un clásico. Ou así, ou os de sempre, non sabe? Que botan un trapo por enriba de tal. Eu aquí. Imos ao forno, vou prender o forno, porque senón mal imos, Imos para lo. Vale. Uns 190 grados aproximadamente. E sigo explicando. Que imos a facer e por qué. Aí, 190, start. Imos aló. Agora, papel de aluminio. Que pasa se metemos isto? Así, no forno, a 190 grados. Que é o que vai pasar? Vai pasar que todo este allo vai se queimar. Non ten humidade suficiente, é moi graso. Entón, ai, para un segundo, que me quedan aquí as verduriñas. Mirade. Claro, para, Xoan, quieto. Ai, como fajo as cousas, quieto. Isto pasa nas cociñas, Nas mellores cociñas. Igual que nas mellores familias. As pataquiñas as teño lavadas, vou nas deixar así, catona posta. Fanse mellor, e como a pataca cocida perde menos xugo, vai quedar máis xugosiña, e como isto precisamos 1 hora e media larga, porque queremos que a carne despois se desfaga, queremos que conseguir incluso febras de carne. Todo este misterio resolve ao final do programa. Tanto falar, e despois que? Xa veredes, vai vos gustar. E os das caralladas máis.
Iso é para que ahora quedemos na casa, esas cousas, e depois, xa que non se pode salir tanto e tal, pois disfrutar da casa, do que podemos coller por aí por fora tamén. Pero iso ao final comentamos. Moi ben, podemos meter así a cebola enteira e vaise facer en hora e media? Pois si, faise ben, sin problema ningún. Saltou. Pero eu vou cortala pola metade. A min gustame a cebola moi brandiña neste caso. Ben. Imos. Vale. Xapó. Aí vai. Bueno, cortar pola metade e vai. Por aquí. Por aquí. E por aquí. Ben, as pataquiñas. Traca, paca, aquí e aquí. A cenoria. Ador. Queredes meter máis verduriñas? Fantástico. Eso sí, verduras que aguanten. Que aguanten o tempo, vale? Como, eu que sei, a yuca ou... Aquí o corte como que isto aguanta moito. Casi isto é máis casi a cenoria para formar a salsiña que para outra cousa. Unha cenoria, aí, vale, e correximos de sal na verduriña. Moi ben. Quedou aquí unha bailando. Vai para dentro, aí non vai a quedar, non, E agora, onde te teño? Aquí a culler. Imos así darlle unha voltiña, vedes? Mirade que pintaza xa tengo. ¡Ah, ia! Saime os aturuxos polo peito. Encántame cando fan estas cousas. Isto, cando faz para unha pandilla de 25 persoas, se colles un año, medio año e tal, veña, vamos a facer aí o forno e tal. Isto é fantástico. Ademais, non traballas, porque isto é entretenido, e despois o do traballo ten no forno, e xa tes todo feito. Xa tes todo feito, non tes nada máis. É caralludo para facer esas ceas onde somos moitos, pois, home, pois nas festas e demais. Agora xa non... nos patróns, é ideal. E, bueno, pois tipo aí, é total... Por que poñemos isto? Poñemos porque, o que vos decía antes, si deixamos isto así, o que vai a pasar é que todo este allo vai se queimar. Vai se evaporar a pouca humidade que hai e non se vai a facer por dentro. Entón, con que conseguimos... Que conseguimos poñendo o papel albal? O que conseguimos é que se manteña humidade aí dentro e non se nos queimen todas esas verduriñas, de acordo? Moi ben. Pois xa o temos. Imos para o forno. Vinde para cá. Vinde para cá. Ora ben, a segunda parte, a interesante, a chula. Porque isto é doado, E coller ter un pouquillo de especies e tal, que isto non é cociñar, prácticamente. É iso que vamos a ter. Ven a segunda parte, a chuliña, mirade. Collemos medio cogombro. Ben, pelámolo. Aí está. Eso, Medio, xa dixen antes que con un cuarto vai me chegar. Todo depende da cantidade que queirades, Daqui, deste medio cogombro, o que facemos... A ver... Quieto... Imos a quitar así, cunha culleriña... Quitamos así as sementes, vale? Eso Vedes? Listo, semente, e quedámonos ca parte, digamos, quitamos a polpa, sementes, e ca parte duriña. Quitamoslle, hai un exceso de humidade, e non nos interesa. Estaba mirando por aí e non, teño que mirar por aí. A veces despistadesme, es que, vamos, teño que estar aí. Aí vai, Veña, Xoanqui, dalle caña. Anaquiños. Así. Finiños. Vou botar para aquí un poquinho máis pequenos. Vale.
Non me dá xeito. Este coitelo non me dá xeito. Preciso un grande. Isto xa é outra cousa. Ben, vou a ver se me chega con este. Vedes? Os anaquiños así, pequeniños. Brunoas! Este falando grego, pero que se cree? Que se cree que nós non sabemos aquí máis dun idioma? Señor Durán. Moitas cousas hai en Lalín, que sitio bonito, Mi madriña. Eu coñezo unha rapaza, ten na praza un de Bastos, non me vou enrollar, chamanlle Riquiña, ten aí un sitio espectacular, moi boa xente. Mirade, cogombro, limón, ben, o allo, e aquí tamén cousiña fina, Ben picadiño. Cun cuarto vai chegar un lisco, mirade. Bueno, van 2 liscos. 2. Paseime. Pero mirade, con xeitiño, picámolo así moito. Para non aparecer e que sexa, pois, ese sabor sutil. Ves? Ben, chega. Aí vai. Ven por aquí. Ben. Menta. Erva boa, tamén vale. Oh, que ben, que como recende. Como mola. Algún está a dir, claro, sin tonis, que no, estamos facendo, vamos a falar en serio, Imos falar en serio. Vale, para dentro, veña, deixa de falar. Aí vai. E listo. Agora, unha culler. Remexemos. Formámola así a salsa. Vai por fora. Non soporto estas cousas. Vamos facer. Un segundo, por favor. Aí está. Agora, un chisco de aceite de oliva virxe extra. Un chisco de pimenta e un pouquiño de sal. Remexemos e temos aquí unha salsa fantástica. Que me queda? Que traballo o forno, que escoito pipipip, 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 e que comeza a alegría. Así que vémonos na esquiniña da mesa, vale? No empratado. E aí sigo contando historias. Que ainda que quede un pouquiño que contar isto. Hasta agora, amigos. Chao. Mesturamos as especias e adobamos a carne. Deixamos na neveira dun día para outro. Nunha bandexa de forno metemos a carne, as patacas, a cenoria e as cebolas. Correximos de sal e metemos no forno 2 horas a 165 graus. Para a salsa de yogur mesturamos o cogombro, o aceite de oliva, 2 liscos de allo, o zume de medio limón, a menta, o sal e a pementa. Empratamos e listo para comer. Aquí o temos. Año con unha salsiña de yogur mallao. Lembrades que antes tiña a leitúa, tiña o tomate, tiña esa cebola vermella, o queixo ese feta que vos comentei, vale? É porque vou contar de onde saleu esta idea. Estaba falando por teléfono con Esther, que é a coordinadora de todo isto, e pensando en alto, collín eu e dixen, pois non sei que facer co yogur. E me dice, fai un que va, eu, que va. E de que si, fai un que va, eu, que va. E fíxelle caso. Con todo isto, mais o que falamos antes, facemos un que va, pero como me dixo que solamente fixese un que va, o fixen. Pero a min, tranqui, como se pon. Adiós, amigos, hasta outro día.